voulles dar. Cando non cociño pra 200, Cando frito un ovo só pra min. Cando traballo arreo sen descanso. Sinto que teño que sobrevivir. resistirei este tempo aquí encerrada. Pensarei o que me gustaba ir traballar. Xogar cos nenos e velos de dar por día. Eu son mestrado insua e o que quero é volver. Resistirei, recluída na miña casa. Só baixarei, facer a compra unha vez por semana. Ainda que coste non verá os meus amigos. Resistirei, resistirei. Cando esto acabe volveremos. Cheos de ganas de abrazar. Pero por agora todo esto hai no que facer virtual. Cando este triste vou lembrar. Que o iso amola e xa está. Cos amigos farei unha festa. Seguro que antes no verán. Resistirei facendo circuitos na casa. Entrenarei pra non quedar con unha pasa. Teño tempo pa pensar e organizarme. Pero non teño a cabeza para poder expresarme. Resistirei, loitando contra a tablet. Colgarei máis de 200 actividades. Pero sei que non vai a ser suficiente. Porque para ensinar temos que estar presentes.